Antes que nada, gustaría agradecer a la Comisión de Normalización Lingüística por la organización do evento e, sobre todo, por permitirme estar aquí hoxe. E nada, eu vou falar de divulgar ciencia en galego. É certo que eu non comecei a falar de ciencia en galego cun motivo de reivindicación, senón que o facía da maneira máis natural do mundo, porque eu son galego falante dende sempre, falo na casa, falo cos amigos, e claro, pois falei na facultade, falo no hospital e falo nas redes sociais. Cal é a miña sorpresa cando eu chego á Universidade, a Santiago, e me atopo unhas aulas nas que o galego ocupa como un 3%. É dicir, ao longo de todos estes anos, e xa estou en quinto, debín ter unha materia íntegra en galego, e igual dúas ou tres clases soltas. Chámame moito a atención porque a diglosia que decía antes faise patente ante os meus ollos nun ámbito no que se supón que non debería estar, non? Porque a formación é amplísima. Unha pregunta que xorde, que se me fai a miúdo, é que non comparto cos meus compañeiros castelán falantes nin con aqueles que deciden expresarse en outro idioma, e por qué? Por que falo galego? Por que subo contido en galego? Se os seguidores que teño moitos non son de Galicia, moitos non son nin sequera de España. E eu, para responder, quero facer alusión a esta ilustración de Fran, non? E responderei cun por que o preguntas. Por que eu teño que xustificarme por falar a miña lingua? Por que teño que dar razóns de por que a lingua dunha nación, dun pobo, é válida? Hai moita xente que está todo o día ca a palabra fronteira na boca e dinche, non, que falar un idioma cooficial supón crear barreiras, crear fronteiras. Pero eu digo, un idioma co que te podes comunicar con case 3 millóns de galegos e con xente de 9 países que pertencen á lusofonía, que suman como uns 270 millóns de falantes, eu creo que moita fronteira non crea, non? En fin. Ademais, outra cousa moi curiosa, non? É que estas mesmas persoas que falan de fronteiras, polas tardes levan os seus nenos tan alegremente a clases de inglés, de francés, de alemán, e se ti lles preguntas por qué, diránche, a ver, que saber idiomas é cool, non? Vale, pois eu digo, se saber idiomas é cool, saber galego é máis que iso. É cultura. Outra pregunta que xorde, non? É se pode facer ciencia en galego. E a miña resposta é clara, claro que se pode facer ciencia en galego. Pero é que, ademais, tan importante como facela é comunicala. É certo que o idioma nos journals, nas revistas científicas, é o inglés, pero eso non implica que o teñamos que empregar para todo. Hai anos, o termo científico estaba rodeado por unha nube de elitismo, de clasismo, non? E parece que a ciencia era un ente no que, ao que só podían acceder como as mentes máis privilexiadas. É un prexuízo que pouco a pouco estamos quitando. Gustaríame facer alusión tamén a un libro que chegou a tamén da man dunha recomendación de Xurxo Mariño, que non sei se me verá, que é Elogio a la Imperfección, dunha médica italiana, que é Rita Levi Montalcini. Non sei se a coñecedes, pero senón é unha muller que ganou o Nobel de Medicina no 86 polo descubrimento dunha proteína que potencia o crecemento das fibras nerviosas, pero non me interesa tanto a súa carreira profesional como a análise que fai a través desta carreira do que o erro e do erro como condición intrínseca da humanidade. Entón, ela no seu libro remata con todo este prexuízo de que a ciencia é un Olimpo onde só poden acceder as mentes máis brillantes. Propón o erro como motor do cambio e, polo tanto, do progreso.
Que é divulgar? Divulgar é facer chegar unha lingua, unha nova, unha información a coñecemento dun amplo grupo de persoas. Para facer isto, tens que coller a túa idea, adaptalo ao rexistro do receptor, e que o receptor a acolla como propia. Entón, para isto, tens que facer dúas cousas. Unha, facela máis sinxela, porque tens que adaptar o rexistro, e, ademais, a mí non se me ocorre nada mellor que facelo en galego, que é a miña lingua, e é na que mellor me expreso. Ademais, hai por aí unha frase, non, que se acuñou a Einstein, que eu non estou moi segura de que dixera el, pero, bueno, xa sabedes como vai isto, que se non eres capaz de explicar algo da maneira máis sinxela posible, entón é que non o entendeches de verdade. E non podo estar máis de acordo. Cando lle poño un vídeo destos que subo a Instagram, a TikTok, explicando un concepto médico ou, bueno, calquera concepto científico, a meu avó, que ten como 90 anos, ele é capaz de asimilar esas ideas e de entender esa información, eu digo, vale, hoxe fixen ben o meu traballo. Voume a ir a outro extremo de idade, non? Vou pasar dunha persoa de 90 anos aos nenos, ás crianzas. Hai un decreto, que é o decreto de plurilingüismo do 2010, polo cal, aos nenos na secundaria, as materias de matemáticas, tecnoloxía, física e química, teñen as que dar obligatoriamente en castelán. E claro, os nenos son como esponxas, e todo o que lles di o profe vai á misa. Entón, se un profe galego falante, ou non, está no patio falando galego con eles, pero chegan á clase, e lles explica estas materias, explica as matemáticas, as moléculas, a física, en castelán, que mensaxe estamos dando? O profe, inconscientemente, sen querelo, está lle dicindo, vale, o galego está xenial para que fales cos colegas no patio, está moi ben para que fales na casa, pero para as cousas serias, para as cousas importantes de verdade, necesitamos facelo en castelán. Por eso eu falo galego normalmente nos corredores, pero chego á aula e as matemáticas vou las dar en castelán. E claro, aquí onde entra o papel das redes sociais, e é que todos sabemos que son un arma de doble fío, e que sí, son moi perigosas, pero tamén as podemos usar a noso favor. Cada vez máis novos, rapaces máis novos, non, teñen acceso a dispositivos móviles, bueno, portátiles, ordenadores, a través dos cales se crean perfis en redes sociais. E como os nenos son como esponxas, a través desas pantallas ven un montón de información e idealizan todo o que ven a través da pantalla. Pois se non somos capaces de ofrecerlle un contido de calidade e un contido que lle transmita valores, como por exemplo, que a lingua sí que serve para as cousas importantes, pois para a ciencia, por exemplo, ou para as redes sociais, entón eu creo que estamos facendo un traballo moi importante. Estamos lle dando a volta a mensaxe que están recibindo do profesorado durante toda a secundaria de que o galego non serve para a ciencia. E, bueno, sabedes que a miña intervención é bastante breve porque eu xa remato. Pero gustaríame dicir que, como conclusión, que o que non comezou sendo, o sea, o que non comezou tendo un motivo de reivindicación, a medida que vas creando contido, a medida que te vas desenvolvendo en galego, na universidade, no hospital, e te vas atopando co porqué todo o tempo, non? E cos prexuizos, vas creando unha conciencia da problemática que hai e vas adquirindo un compromiso coa lingua e, sobre todo, coa túa identidade, porque, ao final, todos estos, toda esta xente que te está cuestionando o que está facendo, o sea, vaiche roubar identidade, non? Entón, remato cunha frase dun libro que seguro que lestes a maioría de vos, que é Desechu Sende, que espero que non perdades nunca a vosa cultura, a vosa identidade, porque aquel que non ten raíces nunca vai a poder voar. Moitas grazas.